Cada día hai en Galicia unha media de 14 accidentes de tráfico con animais implicados, sobre todo xabarís, como ocorreu onte na autoestrada AP9. De feito, os accidentes con xabarís aumentaron un 5% no último ano, segundo o balance da Dirección Xeral de Tráfico. Os animais, en xeral, son xa a principal causa de accidentes en provincias como Ourense. Todas as fotografías que están a ver fixéronas efectivos de protección civil en estradas da provincia de Ourense, desde cérvidos a cabalos e incluso especies máis difíciles de ver, como a garduña ou este teixugo recollido en Ribadavia. Pero é o xabaril o que máis preocupa porque é o único que ten aumentado a siniestralidade un 5% máis no último ano. Eu creo que estamos falando xa dunha plaga. En provincias como a miña, en Ourense, xa estamos a falar do 60% de todos os sinistros en estrada son causados por animais. Xabarín, sobre todo. O problema afecta a todo tipo de estradas, pero nas autovías e nas autoestradas onde resultan máis perigosos, como acaba de ocorrer na AP9, onde 6 turismos chocaron en cadea por un xabaril. O que nos recomendan desde tráfico é evitar golpes do volante. Intentar evitar a colisión e, se non, investir o animal, porque eso ten menos riscos persoais que facer unha maniobra evasiva que podemos invadir sentido contrario, despeñarnos, colisionar cun poste da luz. Tamén hai que dar sempre parte do accidente para logo poder reclamarlle á aseguradora. Porque tú podes pegar contra un animal, pero se marchas para casa porque os danos non son moitos, despois pois o perito do seguro non pode certificar que o golpe fose contra un animal. En Galicia rexistráronse ano pasado máis de 5.000 sinistros con animais. O número total descendeu un 12%, pero aumentaron os causados por xabarís.